Bo día, o meu nome é Xavier Martínez Rolán, son profesor de Comunicación Digital na Universidade de Vigo, na España. Saludos dende a Galiza, no noroeste da España, a cuna da lingua que hoxe en día se fala en Brasil. E como galego e portugués pois son linguas irmáns, vou a proceder a facer esta conferencia en galego, que será a lingua como ponte de unión entre España e Brasil. E quero comezar tamén agradecendo ao Dr. Denis Renaud o convite para esta segunda edición do Congreso Internacional Media Ecology and Image Studies, que xa se convertiu nunha cita obrigada e unha edición que o que fai é asentar este congreso virtual. O título deste congreso, ou esta segunda edición do congreso, ten por tema o protagonismo da narrativa imaxética. E, francamente, é un tema moi importante nun mundo onde cada vez todo é moito máis visual, onde consumimos a realidade, pois, francamente, pois, por o que nos entra, por os ollos. Isto é moi importante. O título desta conferencia é Métodos de investigación cuantitativa e imaxética na web, e é, sen dúbida, un dos retos da investigación en ciencias sociais na actualidade. É un campo de grande expansión que, ademais, vese reforzado coa forte presenza de plataformas de xestión de redes sociais como Instagram, como Facebook, como Twitter, como LinkedIn, como as novas plataformas onde están os nativos digitais, como TikTok e outras moitas ferramentas que hoxe en día baséanse cada vez máis na imaxe, en contra, por exemplo, do texto, que era outra das ferramentas da base original, por exemplo, de Twitter, que eran 140 caracteres. É curioso, ademais, ver como cambiou o mundo, porque as imaxes non estaban planteadas inicialmente na web. Cando naceu a web non se preveía o uso da imaxe, ata que apareceu Mosaic, o primeiro gran navegador que empregou esta etiqueta. E desde ese momento, pois cada vez máis a imaxe foise facendo máis importante, máis relevante, cada día a web é máis visual, cada vez o contido audiovisual, o que nos entra polos ollos, é máis importante, ten moito máis protagonismo, e neste sentido, a investigación cuantitativa pois pode ser unha ferramenta moi boa para poder comprender ou averiguar como é a web, como son as imaxes na web hoxe en día. Que é unha investigación cuantitativa? Non me vou a deter moito nesto, simplemente de citar a base do que é a investigación cuantitativa, aquela que permite recabar unha serie de datos numéricos en relación a unhas variables. Moi importante que o investigador ou a investigadora sexa capaz de establecer variables correctas para medir realmente o que se pretende medir a través da súa investigación. E tamén, pois, a análise deses mesmos datos, utilizando para eso, pois, sobre todo, ferramentas de investigación que forman parte da estatística, moi ligados, pois, ás matemáticas. E a análise, a investigación cuantitativa é importante porque se ven os datos cualitativos ofrecen unha visión subxectiva de problemas como pode ser, pois, o mundo do marketing. Os datos cuantitativos definen unha relación estructurada de causa e efecto entre un problema e os seus factores. Cal é o primeiro reto o que nos planteamos a hora de facer unha investigación cuantitativa? Pois o primeiro dos retos é a recopilación dos datos. É un aspecto crítico, vale? É dos máis importantes e para min é un aspecto crítico no proceso de investigación cuantitativa, porque a recopilación dos datos o que implica que o investigador prepare e obteña a información requirida polo público obxectivo. O obxectivo da recopilación de datos non é nin máis nin menos que obter información ou a secuencia de actividades e recopilación dos datos onde previamente debemos seleccionar unha mostra correcta para recabar eses propios datos. E despois desa recopilación de datos ven un segundo paso crítico, que sería a análise dos datos. A análise dos datos require de ferramentas sistemáticas e da realización de certos procesos moi vencellados pois ás ciencias matemáticas, as matemáticas aplicadas a ciencias sociais. Para facer unha investigación cuantitativa temos moitos métodos. Temos entrevistas persoais, temos enquisas telefónicas,
temos enquisas realizadas por correo, pois no campo do marketing temos tamén os mystery shopping, pero hoxe nesta conferencia quería centrarme sobre todo no que é a investigación en redes sociais. Por que? Porque ten as súas propias regras e, sobre todo, ten os seus principais métodos de investigación que o doutor Wasim Ahmed recolle e resume, sobre todo, en 6 métodos. O primeiro dos métodos é a análise de contido. A análise de contido pode utilizarse para etiquetar sistemáticamente un texto, un audio ou, o que nos interesa, comunicación visual dos medios sociais. E que é o que facemos coa análise de contidos? Pois proporcionamos unha saída numérica dos datos que nos estamos analizando. Agora ben, cal é a mostra que nos debemos utilizar para facer unha correcta análise de contido? Bueno, pois en función do volumen de datos, e temos que pensar que estamos falando de largos e importantes volumes de datos, a mostra debería estar comprendida entre o 1 e o 10% dos datos recabados. Outro método importante e tamén moi habitual é a análise temática. A análise temática o que implica? Pois un proceso rigoroso para localizar patróns dentro dos datos a través da familiarización, codificación, desenvolvemento ou revisión dos temas. É certo que a análise temática tamén se pode coñecer en outros lugares como a análise do discurso. E igual que sucede coa análise de contido, a mostra debería estar en función dos datos recuperados, debería oscilar entre o 1% e o 10% de todos os datos que nos temos. Logo, outro método que bebe directamente da matemática e sobre todo do que é a teoría de grafos é a análise de redes sociais ou ARS ou SNR. Que é o que fai a análise de redes sociais? Pois utilízase para mapear as relacións entre individuos, organizacións, páxinas web e entidades de información ou coñecemento. É dicir, como están relacionados un elemento A e un elemento B e con outro C e outros elementos pois que poden ir aparecendo. É dicir, como son as relacións, como son eses lazos invisibles que unen a todos os elementos. Outro método, Machine Learning. Que é o Machine Learning, ou aprendizaxe automático? Pois é unha inteligencia artificial que permite que as computadoras aprendan sen necesidade de ser programadas. É certo que tamén poden involucrar a seres humanos que etiquetan un subconxunto de datos, vale, como facemos, por exemplo, coa análise temática, e que a partir deses datos que o humano etiqueta, a máquina pois, aprende a codificar eses datos e vai, pouquiño a pouco, codificando o resto dos datos. Hai varios tipos de Machine Learning, que basicamente, a grosso modo, podríamos dividir entre aqueles que están supervisados por humanos, que son os que acabo de comentar, e os que non, é dicir, aqueles que toman un largo volumen de datos e o que fan é, sin decirlle nada, que sean capaces de atopar certos patróns ou elementos comuns entre eses datos. Despois, da mesma maneira que a análise de redes sociais bebía da matemática, pois desde o campo da lingüística temos a análise semántica. A análise semántica o que permite é examinar o significado da linguaxe empregada tamén en relación pois a ocorrencias e coocurrencias de palabras, frases, cláusulas, como é a evolución de uso de determinadas palabras, con que palabras aparecen relacionadas unhas entre sí ou unhas con outras. Isto é moi importante e, insisto, isto bebe sobre todo pois, do campo da lingüística. E como sexto método, o doutor Wasim Ahmed recolle pois a análise de series cronolóxicas, que sen ser un método senso estricto, nos permítenos empregalo, sobre todo cruzado con outros métodos, pois o que nos permite trazar a frecuencia dos medios sociais a través do tempo. É dicir, podemos mapear como eran as cousas nun determinado momento histórico e despois ver como foron evolucionando ao largo do tempo. Isto hoxendía xa é importante porque xa levamos, no peor dos casos, levamos unha década de redes sociais, no mellor levamos máis, ou se nos imos a outro tipo de plataformas, o de análise web levamos 30 anos, non, pero no eido das redes sociais pois xa levamos 10, 15 anos, vale, con estes 10, 15 anos de experiencia pois xa podemos trazar a frecuencia do que sucede ou como evoluciona o uso das imaxes ao largo do tempo. E isto é o que se fai, por exemplo, con esta análise de series cronolóxicas.
Ben, sabemos xa o que é unha investigación cuantitativa, sabemos cales son os métodos, sabemos que é o que debemos facer, agora vou a falar de como debemos facelo, vale? E o primeiro dos comos é falar da captura de redes, da captura de datos en redes sociais. Como vamos a capturar os datos? É unha fase importante e a veces é crítica se o investigador ou a investigadora pois, non ten certas destrezas en ferramentas informáticas. Entón, eu que vou a citar é algunhas ferramentas que son de acceso medio baixo ou de que case calquera persoa podría acceder a elas e comezar a traballar con elas, por menos para empezar a explorar, aínda que despois pois, teña que achegarse a certos coñecementos de computación ou de programación, ou acudir a outro tipo de programadores ou expertos na captura de datos. Pero, por exemplo, para Twitter funciona moi ben unha ferramenta que se chama Twitter Archiver. En Facebook funcionaba moi ben unha ferramenta que se chamaba NetBeef, o que pasa que co escándalo de Cambridge Analytica pois se pechou ese grifo e se pechou a posibilidade de investigar con esa ferramenta. E agora o único que nos queda é facer web scraping, que despois vos explicarei un poquinho o que é. E en Instagram podemos utilizar dúas ferramentas, unha para Mac, que se chama Instabro, e outra que é multiplataforma, que se chama 4Key Downloader, que o que nos permite é pois facer unha descarga de todos os datos de unha conta, incluídas stories. Isto é moi importante. As stories tamén podemos descargalas. O web scraping é unha técnica que nos permite descargar todos os datos que aparecen nunha página web. Vale, e para isto podemos empregar diferentes ferramentas. Dúas das máis empregadas e das que vou a citar para esta conferencia son import.io ou parsers. E despois, se queremos facelo moito máis fácil, vale, para descargar as imaxes de unha búsqueda en redes sociais podemos empregar unha extensión para Chrome que se chama Image Downloader for Chrome, e con esa ferramenta simplemente o que lle decimos é descarga todo o que aparece nesta página web e descarga nunha carpeta. Se van á descripción deste vídeo, poden ver tamén unha serie de ligazóns e todas estas cuestións das que vos estou a falar ao largo da conferencia. Ben, isto é o primeiro dos comos, a captura dos datos. O segundo dos comos é a análise dos datos. E para este como, a mí me gustaría citar pois, algunhas ferramentas ou estudos interesantes que se poden facer de análise imaxético na web e nas redes sociais. Hai estudos moi interesantes e o primeiro que me gustaría citar son ferramentas de recoñecemento de imaxe en redes sociais ou en social big data. Vale, todas as grandes corporacións informáticas están traballando moito en sistemas de machine learning, sobre todo aplicados ao recoñecemento visual. Vale, ahora mesmo, por exemplo, hai teléfonos inteligentes que nos permiten o desbloqueo por recoñecemento facial, pois eso podemos aplicar a un largo volumen de datos e analizar que patróns, que elementos teñen cada unha desas imaxes. Ao rematar esta conferencia voulles deixar un exemplo de como se fai por unha captura de datos, vale, con Instabro, e tamén un análise, nunha das ferramentas que me parecen máis curiosas de recoñecemento de imaxes, como é a API de Google de Cloud Vision, onde, pues simplemente aparecen certas etiquetas en función das imaxes que nos estamos descargando. Pero alén de Google, tamén hai outras empresas que están traballando neste sentido, e, pois, igual que cito a ferramenta de Google Cloud API Vision, gustaríame citar a ferramenta de IBM Visual Recognition e a ferramenta de Microsoft Computer Vision, que nos permiten facer cousas moi similares. Cada un deles desenvolve o seu motor e nos, pues podemos probalas para ver como analizan automáticamente esas imaxes sen ter que irnos unha por unha codificando cada unha das imaxes. E tamén me gustaría falar de un tipo de estudios moi interesantes que se poden facer de análise imaxético, como son as análises de paleta de cor ou análises da cor dos filmes, das películas. Hai moitos exemplos, non? Pero, basicamente o que fai é convirte cada un dos frames de unha película en unha cor, vale? Entonces, colle cada frame unha cor, e vai creando unha liña, vale? Con todas as cores que aparecen nesa
nesa película e nesa liña con todas as cores podemos ver a colorimetría do que foi esa película e cual é a paleta de cores empregada. Isto en sí pode parecer máis ou menos curioso ou relevante, pero se o mesturamos con un dos métodos de investigación que citei antes, como é a análise de series cronolóxicas, podemos ver como é a evolución da paleta de cor de diferentes filmes, sobre todo cando estamos a falar de sagas de películas. Non? Eu convidos, por exemplo, a que lle bote un vistazo ás películas de Harry Potter, non? Unha saga de libros de moito éxito e de filmes tamén que tuveron moito éxito. Se analizamos a paleta de cor de cada unha das películas, vemos que desde as primeiras imaxes ou as primeiras películas ata o final, a paleta de cor se vai escurecendo, vai se facendo máis con tonos máis marrón, máis oscuros, grises, é dicir, vai transmitindo esa atmósfera e o que era unha película para nenos, en realidade vai se convertindo en películas máis adultas, máis serias, onde a presencia da guerra entre o ben e o mal non pois é moito máis marcada e sobre todo son películas máis escuras. E isto vese perfectamente facendo precisamente este análisis de cor fílmica. Vale, esta análisis de cores tamén se pode levar á web ou ás redes sociais, onde se pode ser francamente significa, por exemplo, como é a paleta de cor de un usuario en Instagram, non? E así facer comparativas entre diferentes usuarios ou como son as súas paletas de cores. E, para finalizar esta conferencia, simplemente quería citar os retos que poden ser ou deberíamos ter en conta porque poden ser un problema a hora de facer unha investigación en redes sociais. O primeiro dos problemas é o sesgo do pesquisador, sobre todo en análise de Big Data, onde se vamos a supervisar a aprendizaxe das máquinas, as máquinas poden estar cheas de sesgo. O sesgo propio do investigador innato se pode traducir e se pode implementar de maneira inconsciente nas máquinas. E iso é moi importante. Outro problema é a curva de aprendizaxe. Non todo o mundo ten os coñecementos prácticos para poder abordar unha pesquisa imaxética, sobre todo en grandes cantidades de datos. Entonces, eso sí que é un problema que bueno, pode ser máis fácil de levar se contamos con un equipo multidisciplinar ou se buscamos axuda en outro tipo de pesquisadores que de ciencias da computación, por exemplo. E despois, o gran problema xunto co sesgo sería a falta de contexto. O contexto é relevante. O contexto é moi relevante e por algo está aí a teoría do framing. Unha imaxe é unha representación curta de un instante da vida de alguén, de algún obxecto, unha imaxe é un punto conxelado na vida de alguén ou de algo. E falta o marco de comprensión para poder obtela no seu conxunto. Un meme non é un meme se non leva consigo o significado compartido por toda a súa comunidade. Pero un meme fora de contexto non é un meme, é unha imaxe da que non sabemos moi ben que é o que significa ou podría significar. Esa falta de marco de comprensión no conxunto é algo o que os investigadores sociais temos que ter en conta constantemente e, bueno, simplemente lembrar que estas cousas son moi importantes. E, por a miña parte, ben, voulles deixar agora con este exemplo de captura de datos e de análise de recoñecemento automático de imaxes, para que vexan, bueno, pues como se pode facer. Nada máis por a miña parte, son Xavier Rolán, saúdos dende a Universidade de Vigo e moitas grazas, espero que lles fora útil esta conferencia e sobre todo que disfruten desta segunda edición do Congreso dos May Studies. Ata logo! Eu vou utilizar agora mesmo o software Instabro, que é este que vedes aquí en pantalla. O que vou facer é unha pequena pesquisa, vou buscar, por exemplo, o meu nome. Este é o meu usuario de Instagram, como podedes ver en contas públicas, pois aparecen as imaxes, aparecen tamén o texto que acompaña as imaxes, que é moi importante, data de publicación, tipo de publicación, se é unha foto ou un vídeo, ou son varias fotografías, aparecen aquí slides, tamaño
do arquivo que se subiu a Instagram e despois os datos cuantitativos relativos ao número de visualizacións, número de nos vídeos, número de likes, número de comentarios e un identificador común. Poderíamos buscar hashtags ou tamén poderíamos buscar ubicacións ou outro tipo de localizacións que tamén non son posibles en Instagram e que teñen un valor moi importante. Que vou a facer con todo isto? Pois, simplemente, pois, o que vou a facer é darlle o botón de download para descargar pois, nun novo folder, que vou chamar como a min, por exemplo, pois vou a guardar as fotografías que teño aquí descargadas. E vou tamén guardar os datos cuantitativos. Vale, dolle a opción de exportar como un CSV, xenera un documento CSV que nos vai a ser moi útil para despois traballar con el, por exemplo, se empregamos a folla de cálculo de Google. A folla de cálculo de Google, que se pode acceder mediante este acceso directo, sheets.new. Con este sinxelo acceso directo, o que facemos é crear unha nova folla de cálculo. Nesta folla de cálculo eu podo ir directamente ao arquivo importar e podo cargar ese arquivo CSV que acabo de exportar. Con esta opción, simplemente cargo os datos que teníamos de Instagram, o que fago é anexalos a folla de datos ou sustituir, porque é a primeira vez que cargamos un arquivo a folla de cálculo actual, e xa temos todos os datos, son os mesmos datos que vos acabo de ensinar. Caption é o texto que aparece, o texto ten tamén uns elementos que ao meu xuizo me parecen moi importantes no análisis imaxético, como son os emojis. E aquí sí que podemos, se queredes, o que podemos é ordenar os datos, ordenar por intervalo, decirle que columna queremos. Aquí sí que podemos escoller os datos cuantitativos, por exemplo, un número de likes. Que facemos con isto? Saber cales son as publicacións que tuveron un maior número de likes. Queremos ir á fotografía? Pois temos aquí un enlace, unha ligazón, para poder ir á fotografía. Ben, esta é unha foto mía de cando estaba de entroido con o meu neno, como poden comprobar. Con isto, o que facemos é traballar os datos cuantitativos de calquer captura que podamos facer con Instagram. Insisto, Instabro é a ferramenta que vou a utilizar para facer as descargas. Eu podo buscar por usuario, podo buscar por etiqueta, por exemplo, Pick of the Day, unha das etiquetas máis comuns. Simplemente selecciono e vexo todo o que está publicado en orden cronolóxico inverso, é dicir, máis recente aparece máis arriba. Ben, podo seguir descargando. Aquí aparece o total de publicacións que están almacenadas en Instagram. Son 516 millóns de publicacións. E simplemente, dando o botón de Fetch 500, o que facemos é descargar outras 500 publicacións. Cando estén descargadas, seleccionamos todas, vamos a descargar e fai unha descarga de todas esas fotografías, que me parece algo francamente moi útil. Para que vexan algún exemplo de como se pode utilizar un software de reconocimiento de imaxe en Big Data, me parece moi interesante a opción que nos plantea Google para ver como funciona a súa API de Cloud Vision. Que é o que fai esta API? Pois, vamos a facer unha proba aquí en directo. Vamos a testear a API e o que temos que facer é cargar unha imaxe. Entón, podo ir aquí al Pick of the Day e ver algunha das imaxes que están cargadas. Esta, por exemplo, está
podo cargar unha imaxe, cargo no software de Google, digo a Google, non son un robot, como sempre hai que superar o patchpa, e despois o que nos vai a mostrar é o que Google interpreta que é o que hai. Que interpreta que hai? Pois interpreta que hai unha persona que leva pantalóns, que leva un abrigo, que ademais é unha muller, e con unha foto de exteriores. Que nos permite, desde o punto de vista da investigación a máis ética deste tipo de ferramentas? Bueno, pues automatizar o proceso de etiquetado das imaxes e de ver como unha imaxe se pode convertir nunha serie de etiquetas que despois nós podemos analizar de forma cuantitativa. Por exemplo, podemos analizar os elementos que se ven na imaxe, collemos as etiquetas da API de Google, non fai falta collelas todas, pero podríamos coller as 5 primeiras e, por exemplo, tipo in nature, sky, water, blue, cloud. É unha imaxe de exteriores. Me parece moi útil esta ferramenta precisamente para iso, para sacar esas etiquetas e facer ese tipo de análises temáticas das que falaba con anterioridade, e creo que se pode axustar pois, perfectamente a facer un análisis a gran escala. Obviamente, para poder utilizarlo a gran escala fai falta conhecimentos informáticos, porque hai que integrar a API. Aquí o único que estamos facendo é soltar unha imaxe, pero non o que necesitamos, o que precisamos é poder soltar un elevado número de imaxes que o propio software sea capaz de recoñecelo, pero dende logo que vai a ser moito máis rápido e a larga moito máis económico que ter que facer un análise unha fotografía que leva a cabo cada un dos investigadores independentes.